Avisamos. Bueno, moi bons días. Moitas gracias a todos para estar aquí. Como sempre, compre falar un pouco das cousas que pasaron esta semana e anticipar un pouco o que vai pasar a semana que ven. Desde logo, eu creo que as primeiras palabras teñen que ser de felicitación, de alegría pola evolución que está tendo o coronavirus na cidade de Santiago. O número de casos activos de onte eran 152, a incidencia acumulada a 14 días era 109. Compre decir que siguen sendo cifras moi elevadas, pero tendo en conta que a incidencia acumulada hai menos dun mes era máis de 700 casos, pois baixar de máis de 700 a 109 pois é unha evolución netamente positiva. Hoxe se abre o peche perimetral, xa está aberto, pode abrir a hostelería hasta as 6 da tarde con limitacións moi importantes. Bueno, eu creo que unha luz de esperanza que se nos abre para todos. É certo que debemos ser conscientes de que todo é moi frágil, por tanto, debemos procurar que siga mellorando, porque tamén pode producirse a evolución contraria. Por tanto, todos debemos ser prudentes, todos debemos ser responsables e todos debemos traballar para que as próximas decisións que se haya que tomar sean decisións que nos permitan consolidar esta situación e ir mellorando. Pois posiblemente, ao mellor, permitir que a hostelería poida abrir hasta máis tarde, en lugar de ter que pechar ás 6 da tarde, e procurar que a vida dos ciudadanos se poida ir normalizando de forma entrecomillada, porque normalidade, hasta que non haya vacunas, non vai a ser nin plena nin aceptable siquiera. Por lo tanto, satisfacción da evolución, pero con moita prudencia e moita responsabilidade. Desde logo, desde os servicios de seguridade que dependen do Concello, seguiremos a velar polo cumprimento das normas que dicta o Comité Clínico e que aproba a Consellería de Sanidade. Creo que eso temos que facelo polo ben de todos, e pouco serviría, pouco duraría a alegría se dentro de 15 días hai que revertir o proceso que ahora apenas se está iniciando. Creo que isto é, sin lugar a dudas, a noticia que máis interesa aos ciudadanos de Santiago, para o comercio de Santiago. O levantamento do peche perimetral é condición sine qua non para a súa supervivencia, e para a hostelería son aínda moi tímidos os avances, pero o gallá a evolución da pandemia permita consolidalos e ampliálos, e tamén pensar en que en algún momento, pouco a pouco, se poida ir recuperando o turismo. Ben, o gallá todo vaya ben, pero todos temos que ser moi responsables. Tamén outro tema que está sendo obxecto de polémica, e o vai a seguir sendo nas próximas semanas, é a cuestión dos pisos turísticos. Bueno, hai un compromiso político de limitar o uso de pisos turísticos con un obxectivo claro, que é favorecer o uso da vivenda como vivenda. Pode haber quen crea ou quen interprete que o piso ou unha vivenda é esencialmente un negocio. Nos entendemos que é unha vivenda, esencialmente. En este sentido, nule todo o plan, pero como neste caso, xa hai 3 sentencias, anulan só ese artigo. O 143 bis, que casualmente no artigo non é a primeira sentencia que vexo que se utiliza un elemento para motivar un recurso que ao final
a sentencia se acaba volvendo totalmente en contra do hipotético ganador. Eles o que perseguían era anular a modificación do plan, pero a sentencia, creo que de forma razonada, di, no, se o resto do plan se someteu a exposición ao público e a única parte que non se someteu foi esta, o que procede a anular é só eso, o artigo 143 bis. Bueno, pois, é o que temos. E as sentencias hai que acatalas e cumplilas. E os que pois teñen que ser especialmente respetuosos son os que instaron o xuicio precisamente. Bueno, temos previsto probablemente en este mes de marzo, na primeira quincena, a celebración de un pleno extraordinario no que esperamos aprobar ou alo menos someter a aprobación inicial os orzamentos e tamén a aprobación inicial a modificación do plan xeral xustamente para, como consecuencia de todo o proceso que se veu seguindo, para recoller a regulación dos usos turísticos non só no casco histórico, sino no conxunto da cidade de Santiago. Pois en eso no que estamos. Con posterioridade se plantexará tamén a elaboración dunha ordenanza que se incorporará dentro do plan xeral regulatoria de determinados usos, non só turísticos, que están tendo dificultades de encaixe. E, por suposto, a nosa intención é iniciar a semana que ven a tramitación formal dos orzamentos para o ano 2021. Bueno, esperamos recibir propostas concretas. Hai casi 3 semanas que o borrador de orzamento se lle facilitou a todos os grupos que integran a Corporación Municipal. Recibimos propostas xenéricas de todos os grupos, pero de momento non recibimos propostas concretas. En todo caso, non podemos pospoñer máis tempo a tramitación, o inicio da tramitación dos orzamentos. A iniciaremos a semana que ven e veremos cal é o marxen que temos de incorporación das propostas dos grupos. En todo caso, a nosa intención é que en ese pleno extraordinario vayan os dous temas: a aprobación inicial dos orzamentos e a aprobación inicial da modificación do plan xeral. Se viramos que hai unha solución que permite obter o apoio de outros grupos para facilitar a aprobación dos orzamentos, tampouco nos consideramos atados pola data, pero, en principio, traballamos coa hipótesis de facelo antes do luz día 15. É a data límite que nos temos plantexados. Non sei se hai algunha pregunta sobre algún outro tema que consideredes oportuna. Sí, sobre o tema dos pisos turísticos, entón, agora quedarían limitados a certos espacios da cidade, non? Ou como é? Hai limitacións en diferentes espacios da cidade. Como, por exemplo? En todas partes hai limitacións, está acotado. O criterio do Concello, do Goberno Municipal, non é prohibir os pisos turísticos, sino regular os pisos turísticos. Por lo tanto, se establece unha serie de condicións e de obligacións. E tamén se establecen consideracións que hasta ahora non estaban. Por exemplo, que será compatible o funcionamento de un piso 9 meses como residencia habitual e 3 meses como piso turístico. Por exemplo. Ou que se poida destinar dentro dun piso que é residencia habitual unha habitación ou incluso dúas en algúns casos para ese alquiler turístico. O que se trata de preservar con carácter xeral o uso do piso como vivenda, non como un establecimento turístico. E os pisos
que deseen ser pisos turísticos, tamén hai mecanismos para que poidan solicitar a súa autorización como pisos turísticos, pero deben cumplir os requisitos que se establezan no plan. En todos os casos. Por lo tanto, o problema se plantexa con relación a aqueles pisos que viñeron funcionando sin licencia municipal, con anterioridade e que non cumplen os requisitos que estableza o plan. Non sei se me explico. O problema se produce con eles, independientemente de que estén inscritos ou non no rexistro da Xunta. Pero a autorización de uso é municipal, non é da Xunta. Por lo tanto, bueno, digamos que este tema vai máis aló do que nós mesmos nos hubiera gustado, pero é o resultado das 3 sentencias, que ademais as 3 son coincidentes. Se mantén toda a proposta de modificación do plan especial, salvo o artigo 143 bis, que casualmente era o que permitía autorizar as actividades desenvolvidas con anterioridade ao ano 2017, é dicir, con anterioridade á lei regulatoria da Xunta e con anterioridade á aprobación da moratoria municipal. Pero volvo a repetir, isto é consecuencia de un recurso, de 3 recursos, ningún deles plantexado polo Concello, e curiosamente ningún deles plantexado polos que se opoñan aos pisos turísticos, sino xustamente os que querían manter. Bueno, é o que hai. Alguna pregunta máis? Pregunta Rosa sobre os pisos turísticos. Que amparo dará a ordenanza que onde se menciona no pleno os pisos que se están implantados? Estupenda pregunta a da Rosa. Cando teñamos o texto da ordenanza, falaremos desa cuestión. A ordenanza ainda non está redactada. A ordenanza pretende a regulación de usos preexistentes, o dixen antes, para ver como se poden encaixar dentro do novo plan. Ese é un tema que está sendo obxecto de estudio e que irá máis adiante, se aprobará seguramente coincidindo coa aprobación definitiva da modificación do plan xeral. Máis preguntas? Pregunta Paula da COPE. Como se van controlar os locais de hostalería de acordo co plan da Xunta que sinala dos controles semanais nos concellos grandes? Cree que haberá responsabilidade por parte de todos? Estou convencido de que a inmensa maioría da hostelería, ou igual que a inmensa maioría dos ciudadanos, cumplirá a normativa. E estou convencido de que para aqueles que non a cumplan, pois se aplicará as sancións correspondentes por parte da Policía Local, que, por certo, debe ser a que formulou máis ou menos un 70 ou un 80% das denuncias que se levan tramitado en Santiago en estes últimos meses, pois seguirá cumplindo, lóxicamente, como non pode ser de outro xeito con esta normativa. Hoxe mesmo estuve falando co xefe da policía e co concelleiro Gonzalo Muiños desta situación. Como é sabido, hai unha parte da normativa que entrará en vigor, que será exigible a partir do 5 de marzo, pois outra parte de aforos, de horarios, xa é exigible agora mesmo, e, por tanto, a nosa intención é realizar inspeccións de todos os locales. Non sei se se podrá cumplir o objetivo de 2 semanales en cada local, pero haberá inspeccións regulares e semanales en todos os locales de Santiago. Non faría falta máis persoal ou... Por suposto, pero como temos o que temos, pois nos organizamos co que temos, porque ademais as plazas de policía son de funcionarios e desde que tomemos a decisión limitadas pola tasa de reposición de efectivos e limitadas tamén porque en caso de que queiramos digamos, seleccionar outros policías
desde que tomemos a decisión hasta que tomen posesión entre a convocatoria, a oposición, a superación do curso na Academia Galega de Seguridade, mínimo 2 anos. Por lo tanto, é evidente que iso non ten resolución para... Iso hai que xestionarlo co que temos. Pregunta Rosa sobre a ordenanza, pero sen ir ao detalle, saberán en que liña pretenden ordear esa situación? Non vou a facer máis manifestacións de momento. Eu teño outra pregunta. Ben. En relación, onde falou do tema do 8 de marzo, das manifestacións, Sí. non sei se Santiago chegolles algunha proposta de algún tipo para... Non, eu o que teño que decir é que a libertad de expresión existe e o único que teño que pedir é responsabilidade a todos os que organicen actos. Deberán facelo respetando toda a normativa en materia de distancias, en materia de mascarillas, en materia de aforos, en materia de limitación de asistentes. Non quero facer ninguna declaración que ninguén poida considerar, digamos, coactiva, pero o que pediría é ser moi prudentes en todo isto, porque realmente o ben primeiro que temos que protexer é a vida das persoas. En calquer caso, van a autorizar manifestacións, se chega... Non me corresponde a mí facer iso. Eso é unha competencia da delegación do goberno e, ademais que eu saiba, o dereito de manifestación, en realidad, o que fan é comunicar que pode ser prohibida no caso de que haya circunstancias justificadas que motiven esa decisión, pero a priori as manifestacións están autorizadas. Eles deben ser conscientes de que hai unha limitación de aforo, de que hai unha limitación de distancias e de condicións, que, por lo tanto, os organizadores da manifestación son os que asumen a responsabilidade do cumplimento desas normativas. Quero dizer, imaginémonos que se convoca unha manifestación, hai un tope de personas, non sei se son 500, non sei ahora mesmo cal é, porque eso vai cambiando, a asistencia. Imaginémonos, se veñen 200 non pasa nada, pero se veñen 1200 hai un problema e corresponde aos organizadores decirles a 700 que non hai sitio e non poden entrar. Iso non é fácil. Por lo tanto, eles ou elas deben ser conscientes das dificultades que ten todo isto e, por lo tanto, eu quero pensar que van a organizar os actos xa tendo en conta todas estas limitacións. Por lo tanto, estou por certo que vai haber actos, pero estou seguro de que van a ser respetuosos con todas as normas. Se non é así, pois terían que... Os organizadores serían os responsables, claro. Terían que asumir unha responsabilidade. En calquer caso, vostede que desaconsella, por lo tanto, fazer esas manifestacións? Non considero que eu deba aconsellar nada. Eu só podo decir que sean prudentes e xa non aconsellar, sino reclamar que se cumpla a normativa. Porque se non a cumplen, pues haberá que tomar as medidas que correspondan. Por lo tanto, non é un consello, eso é o que é. En fin. Nada máis? E Rosa, o Ministerio de Sanidade recomenda que non se celebren. O Goberno Municipal amosa o seu respaldo ás que se celebren na cidade? Vamos a ver, nós amosamos o noso respeto polo exercicio da liberdade de expresión e, lógicamente, a nosa exigencia de que se cumpla coa normativa vixente. Iso que manifesto respeto e exigencia no outro ámbito. Eu, desde logo, tería moi en conta as indicacións de sanidade. Volvo a repetir, o primeiro ben que hai que protexer é a vida. E este ano, en España, no último ano, desde o 13 de marzo,
Eu xa me perdín na cifra de personas que fallecidas, pero deben andar polas 66.000 ou algo así. Vai camiño das 70.000 personas. Por lo tanto, é un tema que nos temos que tomar con unha seriedade enorme. E imos camiño dos 3 millóns e pico de personas contagiadas. Por lo tanto, estamos falando dunha pandemia dunha magnitud extraordinaria. Algo máis? Bueno, pois moitas gracias a todas e a todos. Xa me temía eu que me iban a sacar este tema.